primeiro lugar, quixera empezar dándolle as gracias á conselleira Marta Villaverde, pois polo apoio que nos mostra sempre a Consellería de Mar e por acudir hoy aquí a Lugo para clausurar estas xornadas que vimos facendo polas universidades. Esta campaña faise en base a un convenio que temos desde a Consellería do Mar con CRAEGA, porque as dúas entidades, a Administración e o Consello Regulador, considera imprescindible, por un lado, fomentar o consumo deste tipo de produtos, dalos a coñecer entre a población en xeral. Bueno, a xente nova son os consumidores do presente e os consumidores do futuro. Este tipo de producción ecolóxica que, bueno, ten esas particularidades no seu sistema de producción que velan por esa responsabilidade, esa sostibilidade na obtención dos alimentos, e que, bueno, estes entornos de aprendizaxe, estes entornos universitarios son os máis axeitados para darse a coñecer. Foi unha campaña que me felicitaron por ela, xa por onde se pasou, logo que fora moi ben acollida, os produtos todos que acabamos de gustar, como podéis comprobar, están todos riquísimos. Espero que po ano volvamos a repetir, firmar un convenio e pois facer outra cousa pois moi parecida a esta, e se nos podemos superar, pois trataremos de superarnos.